Antón de Domaio! Manuel de Salcedo! E Alberto de Coiro! Xente moi sonada nas festas e ledios que se arman no corpo na vila do reino, bailando os xigantes, danzando con xeito, paseando a coca por prazas e rueiros, non ten comparanza no noso terreo. Tío, e non son estes os que o día de Corpus levaron as chozas? E levan un a coca. E son os de E saen de fareleiros. Que floja. Non o sei, mais non o creo. Porque ese emprego lles toca aos de Deza, que son moi choqueiros. E que mesmo teas con cantos venir. E o que leva coca sempre é de Soutelo de Montes, e ás veces, cousa, de Cerdedo. Ah, Marcos, compadre, alenta un momento. Tomai un cuteto e botai dous tragos que abondo aquí temos. Non son porfiado que quedei sedento. E a tropa miúda que xuntan non facemos. Que eles me perdoen, pero eu xa nos coñezo. Fala ti, Antón, que é o seu máis. Os catro estiveron 10 meses arreo servindo en Madrid, por pouco diñeiro. Son dous bos rapaces, por máis que travesos. Xefiño da Fonte! Amor! En Madrid facía o vin con un vello. Con ele cantaba con aire galego. Facía bailar o can por diñeiro e pedía nas rúas o pan para o prego. Perucho dos Ferros! Mercaba o peso os zapatos viejos, Berrando cun saco pra recollelo. Andaba descalzo e sempre facendo. A probe era meu dono que só tiña remedio. E as dúas raparigas, Antón? Ambas de bon porte. En falar lixeiro nai que nas adiante. Son Maruxa da Bruna! Servín como puiden a un bo pasteleiro da Porta do Sol, polo lado esquerdo. Home moi bizarro, gastador, por sempre, e dun xenio tal que axuntaba treo as moscas do ollo. E Virginia do Rego! Eu, prove de min, estaba cun vello, facía a cama con mal aderezo. El fora soldado, pero era un famento. A min, queríame moito, moito, por extremo. Ai, non! Pero non me fía Andrea, a sobriña do Crejo que chama Lindoiro, alá en Carballedo. Sei que madrugaches pra vir á vila cedo, eh? Mame, de quen son sobriña? Non te metas neso. E se fun á vila esta mañá cedo, foi por vender allos e comprar torrezas. Teresa López, bos peitos te vexo, bos ollos te vexan. E onde vas tan rufa? E con tanta pesca? Un peixe de toxos, fun vender á praza. Xa. E con peixadelo. E ti, Catuxiña, que traes no mantelo? Lamias e coellos vendín. E co prensal, e máis facer esto, non se levanta nen pelos petos. É un pequeno respeto. Ah. Di nada, este é este novo deserto. O ano como foi? Foi bo o ano? Colleitos? O ano foi farto. O millo, eu creo que encherá os canastros tanto co centeo. O millo meúdo, os freixóns pretos e o paízo encherán os cestos. Santo Domingo tivo moito conco, foi mesto. Non como nos lagos o liño colleito. Das coles, das berzas, dos allos, dos vellos e máis das cebolas. Foi ano moi cheo. E se olláis os navais, neste inverno haber moitos nabos, nabizas e grelos. Ah, e logo, un ano de tanto celeiro, poida que das viñas me vamos sin precio. As viñas por menos. Xa estamos sen medo que haber na vallina gran falta de fresco. Na vila traballan tantos toneleiros que abouxan as rúas con grande golpeo. Como non se torza, do viño a colleita será sen exemplo. E sen cachamilla pasará vento. E o mar deu dixinto deste tempo fartura de peixes salgados e frescos. A venta na praza ficou con abundancia no verán e abondo de fresco. A catro mansa branca ía no xorelo. E a tres a subían 12. Caracho, bo precio. Lapas, caramuxos, mexillós, cranquexos, camarós, percebas e ameixas, a centos, centos. Ei, que di na vila, que corre no reino? Na vila non din cousa de proveito. Todos teñen saúde. Pero hai pouco que algúns morreron do mal das vexigas. As mulleres e os nenos. Sí, outros, das malezas que estaban tremendo. Mandounos a morte con pouco remedio. Cháronlle as médicas. Estas son as novas, ou xa non tan novas que foras facendo. Xa vellas das sempre. Pero a máis lastimeira que corre xa hai tempo é que o noso rei finou sen remedio. Xa viría no tocante a esto. Que finou o rei, mal raio. O rei, e como foi iso? Por certo, ben creo que vos fora vindo de alá do Toledo. Sabereis o caso con detalles certos. Andonde do Maio? Contalles da xente que cousas sabedes dese gran suceso. De feito, compadre, containo dos pregos da morte do rei, que aquí ren sabemos de como e de cando foi seu pasamento. Como home discreto e maestro de outros, containos que corre por Madrid de fecho. E o Marcos confeso que por nada no mundo consentiría en falarlle un deseo. Pois conta axiña, que xa será mellor en Madrid e máis en Toledo. Casos quedou dito. Tomasa, ben vexo que os teus pais e avós son de Carballedo. Ti coida, cos homes que da sega volvemos vindo por Madrid che entramos a dentro. Cá, miña Ruriña, nós non che podemos falar nin mingalla do que alí foi feito. Home, quizais, pois, ao mellor, algunha cousa que oímos así de lexos e tal. Algo contaremos, xa hai tempo.